Ola a todos e todas. Desde a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña queremos celebrar con vós o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Na nosa universidade traballan científicas que están a transformar a ciencia, facendo investigacións fascinantes. Esta é a vosa oportunidade para coñecelas de preto. Que vos propoñemos? Pensade nunha pregunta que vos gustase facerlles. Pode ser sobre o seu traballo, os seus descubrimentos ou como é ser científica. Gravade un pequeno vídeo coa vosa pregunta e enviádeo. Elas responderánvos e entraredes nun sorteo para visitar un dos nosos centros de investigación aquí na Universidade da Coruña. Será unha experiencia única. Anímate e atrévete a pescudar con elas. Ola, chámome Ana González e son investigadora, pero non levo nin bata blanca nin mesturo líquidos raros no laboratorio. Eu investigo cuestións moi cercanas ao teu día a día, como poden ser as redes sociais, os videoxogos, os podcasts ou mesmo a información que estás a buscar en internet. Pertenzo ao grupo Cidadanía Digital e dende ali intentamos dar respostas a algunhas cuestións curiosas, como por exemplo, se as mulleres deportistas reciben máis mensaxes de odio que os homes deportistas en redes sociais como Instagram ou X. Ou como se cando ti estás en TikTok só te aparecen algunhas publicacións de acordo aos teus gustos ou tamén se abren outras perspectivas. Por exemplo, os illadeiros do Barcelona reciben noticias positivas do Real Madrid cando están en TikTok. E como influe toda esa información que te chega en redes sociais na tolerancia á violencia, nos valores democráticos ou mesmo na intención de voto? A verdade é que dende sempre, a min sempre me gustou saber o que está sucedendo ao meu redor. De feito, estudiei xornalismo e logo fui traballar a unha universidade en Italia. Chegado un momento decidín volver á terra, porque quería seguir explicando desde aquí e axudar a comprender como funciona a nosa sociedade actual. Investigar tamén é facer preguntas e analizar o que vemos nas pantallas, ter un sentido crítico do noso visionado. Por iso, se che gusta cuestionar, descubrir e analizar o que é o mundo digital da comunicación, anímate a pescudar con nós. Hello everyone, my name is Falak Naz. I'm an engineer and a scientist. When I was in high school, I spent a year in United States of America, studying as a sophomore. Later, I studied engineering in my home country, Pakistan, and worked with antennas, helping phones and computers talk with each other with invisible waves. Science then took me to Europe for a master's degree through an Erasmus Mundus program. I lived and studied in France, Italy, and Spain. Now I'm a Marie Curie PhD fellow and visiting scientist at a cancer research center in Valdebrón, Barcelona, Spain. Today, I work as a bioinformatician using computers to study breast cancer. I chose this field because as a woman, the breast is a very important part of my body and identity, and I want to help protect women's health. During my PhD, I also traveled to Cambridge in the United Kingdom and Australia to learn more about big biological data and how to analyze it well. In my work, I look at thousands of numbers that describe tumors, their genes, and proteins, and search for hidden patterns that can help doctors choose better treatments for patients. Science has allowed me to travel the world and work with amazing people. If you could investigate anything about the human body or about cancer, what would you like to discover? Thank you. Moi boas a todos e todas. Eu sou Lucía Paz, investigadora predoutoral da Universidade da Coruña. Concretamente, eu traballo na Facultade de Economía e Empresa, estudando a economía da enerxía e como afectan as enerxías renovables a todo o conxunto da sociedade. E, bueno, eu, cando estaba no instituto, na vosa época, tiña un problema, que era moi curiosa, gustábame todas as asignaturas, e, claro, ao final, sentimos unha presión constante por saber que ser de maiores, que estudar na universidade. Finalmente, toda esa curiosidade levou a onde estou agora, a investigación. Que claro, naquele momento, eu tiña a imaxe dun investigador sendo un home con bata no laboratorio, pero realmente a investigación é moito máis que eso, porque podes investigar, estudar, analizar un montón de cousas, un montón de preguntas en todos os ámbitos que non podes ni imaginar. Así que nada, eu para finalizar deixo unha pregunta, que é se unha superficie do tellado do vosso instituto, instalando paneles solares, canta enerxía podedes producir. Así que espero a vosa resposta. Un saúdo. Credes que as redes sociais influyen na nosa saúde mental? Ola, chamo Mercedes e son terapeuta ocupacional.
O meu traballo é facilitar que as persoas fagan no seu día a día aquilo que lles importa de verdade. Por iso, xunto con un equipo de profesionais, estou a pescudar como as redes sociais e as tecnoloxías influyen na saúde mental, especialmente na xente nova como a vos. As tecnoloxías poden ser grandes aliadas, axúdanos a aprender, a comunicarnos e a crear, pero tamén é importante saber cando parar, como usalas e como nos fan sentir, xa que ás veces afectan a nosa rutina, descanso e maneira de relacionarnos. Se aprendemos a utilizalas dun xeito equilibrado e saudable, poden sumar moito a nosa vida. Vos tedes ideas, curiosidade e capacidade para cambiar as cousas. Seguid aprendendo, facendo preguntas e pescudando aquilo que vos apaixona. O futuro tamén se construye co que facedes hoxe. Vémonos! Ola, eu son Celtia Naya, fisioterapeuta doutora e profesora na Universidade da Coruña na Facultade de Fisioterapia. Estudiei fisioterapia porque de adolescente tiven unha lesión nun xeonllo e cando fun ao fisioterapeuta pensei, eu tamén quero facer iso. E aquí estou. Na miña facultade traballamos tanto homes como mulleres e moitas mulleres ocupan cargos de dirección e de coordinación. A ciencia e a saúde tamén son cousa nosa. Dentro das miñas principais liñas de investigación, investigo principalmente sobre dor pélvica crónica, a dor que acontece dentro desta estructura ósea e as disfuncións do solo pelviano. Interesoume este tema principalmente porque tamén persoas dentro da miña contorna pasaron por problemas uroxinecolóxicos e eu quería axudar. Esta é a estructura, esta é a pelve. O que a miña principal liña de investigación céntrase en disfuncións desta estructura ósea. A dor que acontece na pelve pode irradiar a outras zonas, como por exemplo as pernas, ás veces o abdomen, etc. Os fisioterapeutas investigamos por que aparece esta dor e como podemos tratar dende a fisioterapia. Un tipo de dor pélvica moi común é a dismenorrea, é a dor menstrual. Pode afectar a rapazas como as que ao mellor estades a ver este vídeo e por iso sodes tamén unha parte moi importante da miña motivación investigadora e do meu traballo. A dor menstrual que vai máis alá dunha molestia, hai que analizala, hai que tratala. Dende a fisioterapia tamén podemos contribuir a tratar esa dor. Quero deixarvos unha mensaxe. Buscade aquilo que vos apaixona e investigade, probade cousas novas. O esforzo sempre compensa. E só é ter recompensa. Merece a pena, dende o meu punto de vista, loitar por adicar o voso tempo a aquilo que realmente vos motiva.